2, 1... Moi boas a todo o mundo que nos ve, que nos escoita, que nos comparte, que nos quere un pouquiño, só un pouquiño. Como vedes, nós somos parte desa xente que está confinada na casa. Porque somos dos que facemos caso do noso líder. Esa persoa que quixo salvar o Nadal e que despois arrepentiuse como bo católico e quixo pedir perdón. Dicir, isto foi un erro, non volverá a acontecer. O señor Feijóo non soubo ver, polo que sexa, non soubo ver que a estas alturas do mes de xaneiro e o que queda íamos estar ben fodidos. Lamos unhas incidencias, por exemplo, concellos pequenos de Ourense chegan casi aos 3.000 de incidencia por 100.000 habitantes, que é unha auténtica burrada. Nós estamos confinados, nós respetamos que dende Barbadas a Ourense, ainda que estemos a que? Eu que sei, ningún kilómetro hai ata a casiña de Martín Sorga, pois non podamos gravar isto. Somos uns meapilas, sí, pero bueno, estamos coa conciencia tranquila, pode ser, non? Toda esta tontería lévanos a que nos recorde non xa ao momento de novembro e de outubro que os ourensáns xa estuvemos como estamos agora, senón a incluso meses anteriores que nos recordan a primavera, sobre todo pola ocupación hospitalaria que está chegando aos niveles nos que estaba na primeira vaga. Sen embargo, as medidas son moito máis lentas. O señor Feijóo ainda non prohibiu, que será seguramente mañá, as reunións de non convivintes. Onde está? Efectivamente, non se sabe. Aquí ainda me podo reunir en Barbadas con nos amigos Reisbas, por exemplo, pero non podo facer que veña Martín Sorga a gravar o de Parola. Cousiñas. Despois falar a Martín seguro, porque dixo que iba a ser a súa sección unha sección queixa, unha sección de hate das universidades. Así que voulle deixar a él, pero tamén ten traca que neste mes de xaneiro, onde se está pechando todo de novo, que as universidades non den opcións aos alumnos que se queren protexer. Bueno, imos ir rematando con esta sección que nada, é unha sección improvisada de cale o momento actual e o que nos leva a estar como estamos ahora. Pero tranquilos, porque imos vos amenizar un pouco a tarde de domingo ou do que o vexades e vamos cun novo fresco de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jácome. Jácome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la educación es tan importante estar preparado. Lo segundo que olvidar. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. Te teño que dicir. É posible, Martín, que teña cortado a música na metade da intro? Sí, é probable. É probable, non sei se me estás escoitando, pero creo que sí. caguei. Sí. Estou te escoitando, pero non entendo a que te refires. Que baixaches... Pois que no momento quería toser e dixen vou apagar o micro e claro, na entrada do micro vai tamén a música. E baixaches a música. Pois, pero foi durante canto tempo? Nada. Bueno, hombre, entón, pois, ti baixas a musiquiña, pois eu subo esta, me non pasa nada. Eu subo esta, claro que sí. E agora hai que ir ao loro, porque claro, non temos o noso famoso bucle, así que eiche escupir as noticias, e a ti tamén, na puta cara che escupar noticias. 3 ou 4 noticias da región, de Nos Diaria e de su putísima madre. O Colexio de Médicos de Ourense, que, vaya, non se podía saber, están a favor dun novo confinamento domiciliario, pois polo que sexa, pois parece ser que é necesaria novas restriccións fortes, polo que sexa, pois como que estamos peor que ao principio.
dato positivo, por sacarlle algo bo, máis da metade dos concellos libres de COVID atópanse en Ourense. Dirá, no, pero Ourense, a Galicia vaciada. Vai tomar polo cu, porque ahora te explico, puto payaso. Simos os cribados, Ourense, pues, estamos no medio dun cribado, non sei se esta fin de semana, non sei se vai alongar tamén a esta semana. Polo de agora vai acudir sobre un 60% e deixounos uns menos de 10 positivos en total. E por último, un detalle que me pareceu curioso da U Vigo, no campus de Vigo, é a iniciativa que, como titula nos diario, Bolígrafo Violeta, o código secreto para pedir tampóns e compresas na U Vigo, que, bueno, xa comentamos agora. Vale. Moi ben, pois vou co meu, eu falarei agora como falo de cando en vez da política portuguesa, non son un Alberto Mancebo, pero vou me enterando de algunha cousa. Entón vou vos explicar o contexto no que se desenvolven as eleccións presidenciais que están ocorrendo hoxe. Agora mesmo os portugueses están votando, levan votando xa unha semana por correo, tiñan esa opción, o que é lógico porque Portugal está nos seus peores momentos da pandemia, de toda a pandemia, porque na primeira vaga libráronse un pouco cunha boa xestión e un bon comportamento, libráronse do peor do virus, pero nesta segunda non se están comportando igual e meteronse nunha boa no medio destas eleccións e veremos agora como se están desenvolvendo. Tamén, outro titular interesante e que nos anuncia un pouco de todo isto malo é que The Waylanders, un videoxogo galego, inclúe a versión en galego e unha recreación da Compostela medieval no lanzamento do videoxogo en todo o mundo. Un xogo propio, autóctono aquí da casa e que non só quixo presumir deso, sino tamén facelo na lingua, que non costa nada unha dobraxe en galego. Tú podes poñela en castelán, podes poñela en inglés, podes poñela o que queiras, pero tes tamén esa opción, e gracias aos creadores deste videoxogo. Vou poñer a barallada e comentamos todo o que queiras, Martín. Sí. Outra vez o título, bueno, isto está salindo, bueno, sale ben, pero Esto sale xeña, está salindo de puta name, claro que sí. Es que bueno, empezamos polo que queiras, é que ao final é o mesmo de sempre, pero que nunca nos deixa de sorprender o asunto. a min gustame o da U Vigo, por favor, Martín, queres que che comente? É que sí. é bastante curioso, porque non sei, supoño que sería esta semana pasada ou non sei, pero este inicio de ano é unha proposta, que o que me extrañou a min é que é unha proposta levada a cabo pola delegación estudantil, que ti dirás, pois, xente nova, xente como a ti, como a mí, pois, somos os que máis nos interesa, máis concienciados estamos no punto de querer naturalizar o feito das reglas e esas cousas todas, non? Pero que fixeron os nosos compañeiros de industriais de Vigo, que dixeron, bueno, pois imoslle se algunha rapaza, pois mira, cuadra que pois polo que sexa baixa a regla, non o esperaba ou calquer tipo de improvisto e necesita algún tipo de produto de higiene, pois imos falar en clave como a quen pois está pedindo unhas setas, para se meter unhas setas ali no campus, e non sei, a verdade é que non, o mellor, se o fai o Vigo porque o fan unha panda de boomers e digo, imos falar en clave porque la vergüencita e porque este é tabú e non vamos tal. Comprocho, porque xa nada me sorprende. Pero, non sei, por eso trouxen, se fose simplemente o Vigo. Sí, xa entendía o que dicías, porque estaba entendendo ao revés, que te sorprendías de que o alumnado normalizas eso, non? É que o alumnado está facendo tabú o tema. A iniciativa é que de feito eles sacaron un comunicado pedindo perdón, que, bueno, si a mensaxe querían, claro, ofrecer un punto que era no local da delegación estudantil, pois tes un punto onde podes obter estos obxectos de higiene, vale? Bueno, eso non está mal. A favor, eso está claro. Sí. Pero, a ver, mira, dame aí un bolígrafo violeta. Como que, a ver, pois mira, baixoume a regla, teño este problema, teño este outro, mira, se me deixas unhas compresas, por favor e gracias, e agora fecho. E ademais que eso faise, non sei en que contexto, igual na ingeniería igual hai moito pirolo, eso pode ser que sexa así. Igual hai moito pirolo, pero de todos modos... Que tampouco que
estamos na mesma, da igual, xa máis ou xa menos, a cousa é... De todos modos, por moito homes que sexamos, eu creo que haberá seguro que hai homes que teñen esa mentalidade neno de ai, non hables deso porque me dá asco, porque non sei que. Pois, pero haberá unha maioría que digan, oye, Sí, bueno, pero claro, esta todos rapaza claro, entonces, esta como rapaza surdiu aquí imprevisto e deixalle que estalle pedindo a outra se lle ten un tampón ou ten unha compresa ou que fose. Entón, como pois, colectivo e en xeral a xente nova, pois o que queremos é quitarlle ese tabú, normalizalo e non demonizar, porque isto único que faz é demonizalo máis, de pidelle un violeta, Vai ser. un bolígrafo violeta, non vai decir que anda sangrando por ese, aí que ese é o código que lle puxeron, non? sí, bolígrafo violeta. E claro, de feito, despois sacaron un comunicado, porque claro, as distintas asociacións e demais dixeron a ver, moi ben a iniciativa, pero que códigos, ni que hostias que lle andades aí, que non van por droga, van por unhas compresas. A ver, que me sangra a cona, vamos a deixarnos de hostias. Que parece, pues, sacaron un comunicado que sí, pues, lamentando o acontecido e tal, e o que me fixo gracia, desmarcándose da Vigo, totalmente, en plan, bueno, foi unha cagada nosa tal, o que me fai sospeitar que ata que punto se xa din, no, isto non é cousa da universidade, é cousa nosa, bueno, a ver. Non Igual lle fixo a universidade que se botaran as culpas eles, tú pensas eso? Non sei, a ver, eu tampouco son unha persona super non me sae agora, conspiranoica, digo, no, é que seguro que foi a universidade, pero resulta moi curioso, de non, fomos nós que somos completamente imbéciles, non lle botedes, que non lle caen paus á universidade, por favor. Que xa lle caen, que xa lle caen poucos. Xa faen os suficientes méritos para tal. Pero bueno, non sei, pareceume curioso e un pouco de lástima, porque que saia de xente, o mellor a delegación estudantil pues, está formada por exalumnos de 40 ou 50 anos da universidade, non o sei tampouco, pero en xeral penso que é xente nova. E que xente nova, pois, No, digo eu, supoño. entre un colectivo, digan, bolígrafo violeta é unha boa idea. Para que pedir as cousas directamente cando podemos escondelo e demonizalo ainda máis? Pois non, Claro. non, por favor, xa non. Recórdame un pouco isto do Feijóo que dicía, a min gústame que toque de queda, pero non lle chamemos toque de queda. Claro, é que, sí, nós metemos na casa a hora que sea, pero as cousas polo seu nombre non, por favor. Sangra a chacona, perfecto, tú pide tal, pero non lle chames dame unha compresa. Claro, non me digas eso porque pasa un chavalito e asústalle, Si, non se vai a pode ser asustar o tampouco. rapaz, que... En fin, son cousas... Tema cribados, entón. Sí, tema cribados que tamén é outra, non sei, dunha cidade que, bueno... 60% dos 2000 é moi pouca xente. 60% dos 8.000. 8.000 foron ao final, vale, 8.000, vale. Ainda Penso así, que eran que era o que iba a decir. A ver, un 60% de asistencia é pouco. Se xa era pouco 8.000 persoas para 100.000, nin 5.000 por aí. Que non sei, tamén 8.000 persoas. Decías ti que fixeron un Barbadas e escolleran a 2.000. sí, 2.000. Claro, de 100.000 en Ourense, solo 2.000 de diferencia. Pois tampouco sei, non sei. Pero bueno, que... Eso cando pasou en Verín, xa aos medios locais tamén lle meteron un pouco de caña, porque a xente tampouco respondeu como debera, non? É que, claro, o asunto é complicado, porque, bueno, se o faso durante a semana, sempre, pois, home, a xente supoño que, quero pensar, quero romperse a lanza a favor, que sempre farán todo o posible por ir, pero claro, pola semana pode ser máis complicado, porque a xente traballa e a xente ten cousas que fer. Pero tamén a veces dame por pensar... Este cribado era o fin de semana, que a xente traballa menos, sempre hai máis oportunidade de ir, non sei, é verdade. Tamén a veces dame por pensar que non é só a xente que pase de ir. Haberá xente que non poida ir e tamén haberá xente que non poida ir porque non vive no sitio onde está, porque si, vamos a ver. Tamén. O Sergas, que forma ten de saber, por exemplo, o noso amigo Pablo, que está estuda noutra cidade, por non dar o sitio, pero bueno, que merda, pero estuda noutra cidade, non é Ourense. Pero tampouco declara, a menos que pida o médico trasladado, que eu fixen unha vez en Pontevedra, non volvín facer. O Sergas non ten maneira de saber que está ali en Vigo. Sí. Ele está registrado aquí no Centro de Saúde de Barbadar, non? Entón, vanlle dicir, oye, Pablo, vente, e o Pablo estará en Vigo, non poderá vir polas restriccións, e non vai vir. Entón tamén haberá unha parte deso, non? E tamén tiña que haber xeito de, pois mira, a xente, que tamén un pouco responsabilidade da xente, pois mira, avisar, decir, mira, non podo ir porque píllame fora do concello porque estudo, traballo fora ou o que sexa.
tal, Debían dar esa opción. organizar de outra forma. Sí, tan solo para que, polo menos... Para que outro ocupe o seu lugar. Haxa Claro. posibilidade pois, que se cumpla, asistan os máximos posibles, que é o interesante, non sei. Sí. Aquí en Barbadas creo que foi bastante non teño a cifra, pero creo que foi ben, e de feito o alcalde quedou contento porque descubriron que non había ninguna bolsa de positivos, os que hai son debe haber 80 casos aquí, que xa son para 11.000 persoas. Temos unha boa incidencia, creo que andamos polos 600, 700, creo. Pero bueno, polo menos co cribado descubriuse que son os que son e non hai máis escondidos, agochados, polo menos que se sepa, que igual poda, eu que sei, o cribado descubres unha parte, non é totalmente fiable porque evidentemente hai xente que pode facer o test e estar incubando, eu que sei, cousas, hai mil cousas, Xa. pero bueno, son útiles para eso. Aquí polo menos creo que funcionou ben para eso, pero ver. algunha cousa máis tiñes por aí? Tiña, falamos do bolígrafo, bueno, co que iniciei que máis ben anecdótico, porque claro, o Colexio de Médicos de Ourense a favor do confinamento domiciliario, pero o Colexio de Médicos de Ourense, o de Lanzarote, o de Cáceres, o de Toledo e o de su puta madre. E tamén eu, eu non son médico, pois obviamente estou a favor de que jodería, pois obviamente claro que jode, pero se temos que estar 1 mes, 2 meses cerrados outra vez, pois será mellor que botar outro puto ano a medias tintas, porque é o que estamos facendo. E polo menos ese mes ou Levamos 2 un meses que estamos e non nos serviu de nada porque estamos na mesma outra vez. Pero No, claro, polo menos conseguir o que se conseguiu contra o confinamento, que Sí. foi unhos meses tranquilos que poden servir. Primeiro, os meses de confinamento servirán e os que veñan despois con máis tranquilidade para vacinar con tranquilidade, vacinar como máis se poida. E sabendo que a xente pois non está transmitindo como está pasando agora, como unha tolería o virus por aí adiante, non? Pero bueno, tamén é verdade, eu que sei. Non é fácil tomar esa decisión. O que me salta á vista moito é o tema este de que as restriccións que se tomaron en outubro non se tomen agora directamente. sí, ahora hai, bueno, Porque nun par de andamos- semanas ao mellor cando estemos. O luz eu creo que quitan que xa, Xa. pero xa tiñan que tomalo fai 2 semanas. Sí. Fai 2 semanas, bueno, Sí. si non falamos de que o día de Reis era excusable totalmente, por exemplo. No, o día- Nadal, O Nadal en sí, pero vamos, eu Sí, podo pero- entender que deixes o día de Nadal Sí, unha data, sí. para que se mova a xente que vexa e asumir que aí vai haber contagios. E incluso podo ceder moitísimo decir fin de ano, pero si Reis, si xa se viron todo o mundo, Reis xa se viu todo o mundo. Xa empezan as datas de volver a traballar, de facer unha vida normal, cada un na súa casa, celebramos os Reis, facemos un regaliño, enviámoslo por correo se fai falta, e a tomar polo cu, home, pero Reis pero bueno, que non era ningún sacrificio, quero dicir, pero Porque non sei tamén as declaracións de Feijóo de, bueno, pois o mellor non deberíamos ter feito de... Claro, amigo, pois non sei que esperabas tamén. Sinceramente, ahora lamentarte non sirve de nada, pois temos que jodémonos, punto, acabouse, pero claro. A técnica del foi sempre decir unha cousa e a contraria con un tempo determinado de polo medio. Cousa E se de- lle funciona ben, e se non lle funciona, non. Convencemos nun lado e outros doutro, pero Se lle sempre funciona hai... ben, ten unha maioría para gobernar un pobo, e se lle funciona mal, ten unha maioría para gobernar a ningún pobo, porque estamos todos mortos. Estamos todos mortos. Así vai o efectivamente. asunto. Bueno, pois eu teño aquí, aparte do de Portugal, que xa o falo agora e rematamos para empezar ca tua sección, o xogo de Waylanders, está ambientado en Galicia, feito un mapa precioso que estuvo hoxe o señor Sevillano no seu directo vendo, ambientado en Galicia con, e sobre todo na historia da mitoloxía celta e da historia tamén religiosa un pouco de Galicia, non? E bueno, ten unha pintaza, sinceramente. É bonito. Entra ben, Ten unha entra ben pintaza. pola vista. E bueno, aínda non me parei, eu creo que sí, non me parei a mirar así multijugador, senón Martín, tú e eu aínda xogamos un pouquiño a ese xoguete. Ten que ser. Un RPG ten que ser. Un RPG, Está para ser. incluso a miña nai que o viu no telexornal, o telexornal cambiou de imaxe, a min gustame, hai xente o que non, creo que evidentemente a imaxe nova podía estar mellor, pero creo que lle facía unha falta un lavado de cara as noticias da galega. Pero bueno, saliu no telexornal e miña nai quedou con ganas de xogalo. Entón, solo por ela, digo, vámonos mercar e xogamos aquí.
E eso, que o que dicíamos o que dicía ahora na intro, que grazas ao estudo por lo menos ter a decencia de que non fai moita xente que crea audiovisual, por exemplo, a serie de Tres Caminos da Xunta non está en galego en Amazon Prime, Polo que por exemplo, sexa. polo que sexa, Sí. pero este xogo no seu lanzamento oficial, non despois do lanzamento oficial, o seu lanzamento oficial, porque ata agora estaba disponible pero como proba, de feito creo que estaba en inglés, é posible polo en galego con a dobraxe de textos e de voces, creo tamén, en galego. Así que, mira, para min é un mínimo exigible e temos o listón tan baixo que me parece totalmente Sí, loable. que é unha maravilla. Que non debería ser así. Isto debería ser o mínimo. Claro, Hai que dicir, non é desprestixiando a esta xente porque fai un bo No, traballo, no, pero deben- que non debería ser o Dios, pero que tenga, que podo disfrutar en galego, Dios mío, que novedad. Pues, claro. E ademais que non é só exixirlo a xente que fai de videoxogos, que esta xente xa bastante odisea terían para facer un videoxogo en Galicia. Xa bastante, porque non é fácil. A industria depende de en que países pois está máis apoiada, menos, e aquí creo que non. Elevaron adiante apostando polo noso, pola historia de Galicia, ambientando nun sitio que parece que vai quedar caralludamente, e ademais pois tuveron esa deferencia de decir, oye, pues vamos facer unha dobraxe en galego. E se as institucións axudan para que eso ocurra, pois mira, eses impuestos, para ti, todos os primes do Twitch, os primes do Twitch que veñen os traemos a España, pois si van para videoxogos dobrados ao galego, series e tal, para min que os leven. Eu pago os impostos con toda a religiosidade. The Waylanders, próximamente ahora para a primavera estará disponible. E vou falar rapidamente da situación en Portugal. Que tamén ten o seu, verdad? Tamén ten o seu. Tamén ten o seu, vou intentar facelo rapidamente, pero bueno, as enquisas non cambiaron moito con respecto ao que xa faláramos antes do Nadal, e a que, segundo a enquisa que fixo a TVI e o Observador, un xornal digital, o Marcelo, Rebelo de Sousa, sigue tendo un amplio apoio por parte dos portugueses. O eso é o que parece pola enquisa. A enquisa poñe un 67,9% deses votos que van a ser case nada. Outras enquisas daban ya algo menos, pero creo que ningunha baixaba do 60%. Veremos como queda ao final. Como xa teño dito, é o candidato apoiado polo PSD, que é o principal partido da dereita, e tamén o CDS-PP, que é outro partido de dereita. E despois ven a moita distancia Ana Gómez, que dicían nun medio, non sei se era na Sexta ou nalgún así, que era candidata do Partido Socialista do PS, e non é así, porque o PS non a apoia. Quero dicir, non o dixo. Ela é do PS, ela foi eurodeputada, ela preséntase sen o apoio explícito ou implícito do Partido Socialista. O que é curioso é que o propio primeiro ministro, Antonio Costa, sí que apoia non a ela, sino a Marcelo Rebelo de Sousa. O sea que o primeiro ministro actual do Partido Socialista apoia a un candidato apoiado polo partido da oposición. Que dis tú? Estos son cosas que pasan e que solamente farán para a unión dos portugueses, para que haxa un máis consenso, sí, pero resulta curioso a ver, e como xa teño dito, isto non resulta máis curioso porque non é un evento electoral ni unha forma de facer política que nós estemos acostumados, porque aquí non temos esa opción, non? Básicamente. De novo, Ana Gómez é a segunda, con un 11,4% do voto, empatada co candidato a ultradereita, que foi apedreado hai uns días dunha maneira moi graciosa. Lástima. Foi apedreado, ademais, é que notase o chapuceiro que era ese momento, porque viña con máis xente, estaban saindo como dun hotel, un recinto, Sí. Iban cara ao coche na acera, e do outro lado da rúa había unha manifestación, non? Que serían que sei do Bloco, do PCP ou de quen fose, das esquerdas, enténdese, non? Pois cando estaba chegando ao coche tiraronlle uns pedrolos, uns collos, e efectivamente o tipo tratou de... É como que o tipo tratou de volver dentro do edificio, pero os seus asesores ou tal, guardaespaldas, quixeron meter ao coche, pero non estaba a porta aberta, así que foron meter ao coche, non estaba a porta aberta, e dixo, non esperes, volve para atrás. Abriron a porta e xa o meteron, mentre ele estaba como intentando ir para atrás, ou había outro que lle puña un parao guardiante para que non lle fora outro collo. Bueno, un auténtico espectáculo que se tedes a oportunidade de buscalo e velo. Bueno, e
este home nos debates que xa podíamos ter a tradición tanto en Galicia como en España de debatir como debaten os portugueses, porque debaten en todos lados, quer decir, todos os candidatos debaten contra casi todos os candidatos, quer decir, debaten de un cara a cara entre todos eles, e despois fan debates conxuntos, o que acostumamos a ver aquí unha vez en toda a campaña. E o André Ventura, este candidato do Xega, da ultradereita, subiu ata estar máis ou menos ao mesmo nivel que a candidata Ana Gómez do Partido Socialista. Dicía que a ultradereita aspiraba a promover, a forzar esa segunda volta que se fai cando o candidato non ten o suficiente apoio, cando ningún candidato ten un apoio, un porcentaxe demasiado suficientemente alto, creo que a partir do 50%, se a partir do 50% non fai falta a segunda volta, creo que era algo así. Pero de todos modos creo que non vai a acontecer, veremoslo hoxe a noite. E tamén veremos porque creo que falla un mínimo de abstención, isto non é un dato que teña corroborado, pero creo que escoitei que falla un mínimo de abstención para que non haxa unha segunda volta. Bueno, veremoslo hoxe a noite. Demais candidatos, Marisa Matías, que era esta que dicía que un día o debate fora vestida modo 2000 era, pois Marisa Matías é a candidata do Bloco de Esquerda con 4% do voto, 4,3%, e foi trending topic nas redes, tanto en España como en Portugal, polo o da ultradereita criticouna por levar os labios, os beizos pintados de vermello, porque parecía unha boneca, non parecía unha candidata, parecía unha boneca. E armouse a de Cristo, toda a xente de esquerdas, incluso a ministra Irene Montero de aquí, Ana Pontón, e moitos outros políticos que se levan con eles, pois fixeron isto de pintar os beizos de vermello co hashtag vermello en Belém, que foi, eu creo que podía ter lle dado pulo, pero polo que di esta enquisa, que bueno, esta enquisa de fai antes creo que deste suceso nas redes. Despois, João Ferreira 2,6% do voto do candidato do PCP, Partido Comunista. Despois, bueno, o de Iniciativa Liberal, Tiago Mallán, Vitorino Silva, e bueno, están aí. O Tiago Mallán decía que quería ser o candidato do amor. Bueno, verémoslo se foi ou non foi. Xa ten o meu voto. Por ahora está vendo unha boa afluencia e a parecer unha moi boa organización, cousa que non ten pasado moitas veces aquí nas eleccións, a veces que, bueno, cando foi del Xullo, podía ter sido de outra maneira, é verdad que en Xullo estábamos moi ben, se tivera sido agora, veremos o que pasa en Cataluña, xa falaremos de Cataluña, pero bueno, ao parecer duplicouse o número de mesas electorais para que non houvese aglomeracións, hai colas kilométricas só polo feito de guardar a distancia, creo que se están comportando moi ben e que a xente está votando, entón, que vaya ben, pero é verdade que están nunhas cifras catastróficas para Portugal, con casi, eu vi unha cifra de 270 mortos que supa un país de 10 millóns de persoas un día. Unha votación no peor momento, verdad? No peor momento de toda a pandemia, sobre todo para eles, que igual para, por exemplo, nós, ainda que este sexa un mal momento, ainda non estamos tan jodidos como en abril. Eles sí que están máis jodidos que abril. Que xa chegaremos. Xa chegaremos, pero eles xa se precipitaron. Sí, eles xa están aí. Sí. Bueno, pois vamos si queres a túa sección, Martín. Xa levamos 28 minutos. Canto? 28 minutos. Pois dame aí acceso ao teu teléfono porque marchou. Marchou, vale, cousiñas que pasan. Xente, bueno, pois eu como teléfono controlo. Escoitades as sintonías son maravillosas. Entón, pois... Sí. Estamos aquí falando de Portugal e da nosa paixón, que é comunicar, e pois agora pois facemos cousas. Bueno, pois... Aí está, claro, mentras Iván di unhas cousas, pois eu fago isto. Pois moi ben, imos ca sección de Martín Sorga que se chama... Sí, ti saberás... Chámase, a ver, chámase. Sí, ti saberás porque eu non, non?
Bueno, xa estamos na reta final, Martín, despois dunha tarde intensa. Sí, a verdad foi complicado, pero ahora está indo o asunto rodado. Sí. Unha vez sen unha vez problema. pasa as noticias xa vai todo tranquilo. Isto xa vai todo rodado. Bueno, pois seguindo a tendencia do anterior programa, que era Martín queixase. Martín séntase durante 5 ou 10 minutos a queixarse. Pois voltamos, porque o mes de xaneiro, perdón, me vou cambiar as pernas de posición porque se me dormen, porque sí, eu estou no chao. Estou no chao porque, bueno, cousas dos ordenadores non me oculto. e cousas que pasan. Bueno, eu estou en modo xaponés e non pasa nada. E eso, o mes de xaneiro, pois é coñecido para todo o mundo universitario, pois é un mes de... A ver, xa de por sí, non sair da casa, obviamente, nestas circunstancias, pero de non sair do escritorio. Que se traballos, que se exames, que se pitos e flautas, pois o alumnado das universidades galegas, que me parece unha curiosidade, non, digo despois, que é unha tontería, simplemente, pero... E aí estamos todos os universitarios, pois estudando para os exames maravillosos. Se tiña sorte, porque hai profesores que fan o seu traballo correctamente, igual que hai peña que só fai puta merda, igual que as universidades levan un maravilloso ano competindo por ver cal fai a maior puta mierda e as cousas máis sen sentido, pois tamén hai profesores que hai que ter en conta que teñen feito as cousas ben. No eido persoal de 5 asignaturas, é certo que eu tive que fer un examen en xaneiro, tiña que fer 3. Fixen un, que fixen de xeito presencial, porque os exames son online. Ao final, non sempre dependes de ti, porque dependes do ordenador, que se lle pode ir a pinza, dependes do internet, que se lle pode ir a pinza, e habendo a opción, e sendo 3-4 persoas ali, fun sen ningún tipo de problema. Que pasa? Eso, esa asignatura en particular daba opción presencial e online. Outras 2 asignaturas totalmente online e as 2 desta semana pois atopámonos no asunto de que ningún dos dous dá opción online. Entón, que pasa? De repente, pasas de estar un cuatrimestre indo a turnos, grupos de 10-15 persoas, para agora... A que os rapaces non me copien, porque me copian moitísimos rapaces. Se morren a mitad, dame igual. Se van matar os seus avós, me dá igual, pero que non me copien, coño, que non me copien. Entón, pois son actos totalmente irresponsables, porque ao final acabas xuntando a 30, 40 persoas que dicen, non, que xa collo a aula máis grande, que xa tal asunto. Que xa son poucos comparados con certas carreiras. Pero que non, cousas que non teñen sentido. E isto falo de aquí, falo de varias carreiras aquí, falo da USC, porque a USC tamén traen os seus estudantes pola rúa da puta amargura. Sí. Eso, a curiosidade que iba a dicir antes, porque parece que os paus recíbenos todos, que sea o Vigo ou a USC, pero a Universidade de Coruña parece que vai de puntillas, que parece que as cousas que non, tampouco fai as cousas ben, porque falaba onte con Víctor foi facer un exame con outras 70 persoas, que dá igual como sexan as clases, son putas 70 persoas, que me parece, bueno, pues non sei. E iso, o resumo é eso, que levan as universidades, e en moitos lugares en xeral, é unha competición dun ano, pero que competición, Aí están cóbado con cóbado que non se sabe cal vai acabar levantando o trono de puta merda. De puta merda levántanas todas. Pero la más mejor mierda. Seguindo coas... Isto non é o da universidade. Seguindo con de queixarse. Sí, pero non é tanto queixa, é máis... Tampouco é reflexión, é simplemente que pasa o tempo, vemos como é esta merda, vemos as consecuencias da pandemia e como día tras día se comeza a normalizar e que te asusta a tratar de forma frívola o número de mortos. Que isto é algo que, a verdade, se te paras a pensar
E cada día pasan, morren 20, morren 30, morren 50, témolo totalmente normalizado. E un cando se para a pensar, levamos un ano así, é certo que os que mandan, os políticos, pois teñen feito cousas ben, as que menos teñen feito moitas cousas mal, obviamente, pero se te paras se paras a mirar o que ven sendo a responsabilidade de cada un, é super triste, porque inda vías Aí vai. Hostia. cando foi? Pois non sei se foi este fin de semana. Onde había festas en discotecas, non sei Madrid. non sei en que cidade, é que, claro, eso, vamos, e as que non se ven, claro, pero digo porque foi moi sonado, un vídeo que rulaba por aí, a xente sen mascarillas, en ningoses, e claro, un paras a pensar, pero é que realmente damos puto asco, que sona a topicazo, pero que non nos sirve para aprender, e que é totalmente injusto que parece que teña que chegar o momento no que nos toque a nós directamente a un familiar cercano ou a nós directamente para que digamos, hostia, isto pode chegar a ser serio, vou a deixar de facer o puto subnormal, vou a deixar de facer festas porque ao mellor pode chegar un momento que o meu avó morra pola miña culpa, e aí é cando empezan que polo menos pues esa xente chegará tarde o momento, pero empezarán a darse conta, pero ti dis, a ver, Chegarán tarde e a hostias. Claro, e levamos un puto ano así, non sei, non sei, é que... É que eu tan solo imaginalo, o outro día, eu cando acabo o Nadal, espero non ser escatolóxico, pero tuve unha pequena indigestión. Eu tuve uns pequenos días de que algo me sentou mal. Nada de bolígrafos violetas. Viñaste pola pata abaixo, pois xa está, é normal nesas épocas, moitas comidas, moitas... Sí, tuve unha cagaifa que me veu moi ben porque baixei todo o que non todo o que engordei, pero quedeime ben limpo despois do que moitas veces é necesaria, moitas veces é un detox. O corpo que sabe o que fai tamén. O corpo sabe o que fai. Pero a cousa é que eso, inda que despois de pensalo e cando pasaron os días non pasou nada en absoluto, pero a diarrea é un dos síntomas do coronavirus, non? E de feito, hai un montón de artículos en internet desto que te empezas a mirar e emparanoiar de que hai moita xente que pasa coronavirus simplemente con problemas gástricos. Entón, claro, eu teño esa diarrea que non sei de que veu, que evidentemente despois a razón foi a que foi, pero cando chamei ao médico díronme, oye, chama aquí o teléfono coronavirus, non vai a ser que tal, que tens que facer unha proba. Solo por o mal momento que pasei cando considerei a posibilidade de que toda a miña familia coa que convivo pudese ter o virus, porque tería o tido, porque eu convivo, que decir, cerca, é dicir, igual é que xa a estas alturas xa co que pouco que saio, o pouco contacto que teño, xa sería a repanocha estar mantendo a distancias con eles estando aquí tamén, pero que só por considerar ese momento xa dixen, me cago en Dios. É que queda un mal a gusto e comeza a dar voltas á cabeza e é por eso que non chego a entender realmente a xente que suda das restriccións e suda do que está a pasar, que ten realmente na cabeza, porque non sei, a verdade que... Non sei. Ímolo deixar aquí e vamos con Franquismo Martín. Dame acceso outra vez ao móvil, porque non sei, hoxe os móviles non se queren, non sei, todo en xeral. Debe ser que, sí, en xeral, bueno, pero debe ser que hai que configuralo para que este máis tempo. E non pasa nada, estamos aquí sacando un programón como sempre, nos non baixamos o nível. Unha cousiña, un like, que se queredes darlle un besito ao tweet do programa, pois dalle, que non... Nunca está de máis, así que... Like, se estás en YouTube, se estás en Spotify ou en iVoox, por darlle aí un... Toma un RT aí no tweet ou justamente, tamén nos vale. No Instagram, ahora vos contamos como nos podedes apoiar, que temos novas formas de facelo. Aí, ben. Pero vamos co franquismo galego, que hai que facelo tamén. No que, bueno, vamos recomendar algo. Vamos impoñer o galego dunha forma máis dicharachera do que estuvemos ata ahora, non é que xa basta de ser cenizos, que xa somos demasiado no noso día a día. O franquismo galego.
Bueno. Tes Pois está, apuntado indícalle, Indico yo, a ver. sí, teño unhas cuantas cousiñas. Vale, Pero vale, interésame pois iso que decías tú. Indícalle o camiño ás nosas gentes. Indica yo camiño. Que Vamos a ver, tamén o aparte de tiña todas as anotado nosas... Sí, aparte de todas as nosas redes, de feito vou aproveitar e poño a cinta aquí para que vexades unha recomendación visual, pero aparte de todas as nosas redes, que son en Instagram, en Twitter, tamén en TikTok, de guión baixo parola, ali, si queredes podes incluso activar os avisos e ver que facemos, apoiarnos, que sempre é bo. Aparte deso, temos agora unha nova opción que é que creamos un Patreon no que nos podes apoiar monetariamente si ustedes saben. Ahora mesmo temos 4 Patreons que xa o fixeron, ca pouca promoción que lle demos, pero moitas grazas a quen está, e que non se preocupen porque pronto traballaremos en subir as recompensas. Ahora en febreiro comezaremos a cumplir co contrato que temos nas diferentes categorías. Depende dos cartos que queiras aportar, nós pois aportamos tamén unhas cousas ou outras. Xa subiremos un vídeo ás redes promocionando máis. Pero eso, en patreon.com/de parola, quer decir, debe estar fácil de localizar, senón porémolo no Twitter cun enlace. Na nosa biografía, na nosa biografía, Twitter e Instagram, aí tedes todo. Claro. Efectivamente, no Linktree que tedes todas as redes onde nos podes atopar. Aparte deso, temos varios niveles, están estipulados, non podes poñer o que queiras. Si queres poñer o que queiras, si queres poñer 50 céntimos, nos damos un PayPal e xa nos ingresas. Sí, pero bueno, por suposto. De primeiras tes os niveis de 2, 5, 7, non, Martín? Estou-me equivocando. 20 e quen queira pode chegar a soltar billete. Pode soltar billete. Puxémolo como unha opción. Pode soltar billete. 2 euros, 5, 7, 20 cada un nivel ten as súas vantaxes, non? Con respecto ao contido que creamos. O programa vai estar sempre. O programa nunca vai ser unha vantaxe, porque o contido que facemos e tamén os directos que fagamos en Twitch, outro sitio onde nos podedes seguir. Pero bueno, son cousiñas. Vamos a ir recomendando rapidamente, porque ao final vai quedar un programa longo. Carallo, canto levamos? Levamos 42 minutos. Carallo, pois a ver, dalle a tua recomendación do llevo e decimos adiós, que nos encantou esta maravilla. Pois eu iba a recomendar o xoguiño, pero o xoguiño ainda vai salir dentro dun tempo. Esta primavera, me parece. Esta primavera, efectivamente. Entón vou recomendar... non o sei, a verdad, foiseme. Pois non pasa nada, recomendo eu. Eu vou por lo que me cuadre. Últimamente moita música traía eu. Agora tamén traio canales de YouTube. Pois hoxe é unha canal de YouTube. Pode ser que a coñezas. Trae Dan Mao de Adriana Romero, que é Galiza en P, en YouTube Galiza en P, como acabo de decir. No Twitter e no Instagram penso que tamén é Galiza en P. E unha canal, pois, de variety, que podes atopar un pouco de todo, tes dende receitas e vídeos de todo tipo de temáticas. Esta semana aí atrás vende facer unha serie de vídeos, penso que 2 ou 3, sobre o conflito de Palestina e Israel. Agora penso que comezou tamén cunha pequena serie do pobo saharaui e demais. E nada, aí tedes outro canal que ademais é así, penso que é bastante recente, e pois podedes apoiar nas redes, na súa canle, e ademais, pois porque nunca sobra repetilo, porque xa que o teño aquí anotado, acabo de velo e acabo de recordalo. Sí. Xa andamos, nunha causa, porque isto é un ben para todos, e non son ben para todos, hai que deixarse xa fixemos 2 directos, somos claro, somos streamers, claro, dos streamers co de parola, eu tamén fixen outro aí, bueno, sen máis. Que pasa? Queremos que o idioma galego este no Twitch para que os nosos streamers poidan seleccionar esa categoría, por así decirlo, categoría, bueno, idioma. Sí, esa etiqueta que pon o idioma no que estás streamando, ¿no? Entón, imos xa por 900, non chegan a 940, 930 algo. Entón, pois, veña, que nos cada pouco aquí recordámolo, pois veña, a ver se chegamos este mes de xaneiro, podense chegar perfectamente ás 1000, así que son 2 clics e xa está asinado, que nunca sobra, así que, pois,
Dadelle aí. É simplemente para dar aos streamers a capacidade de poder decir que están streamando na nosa lingua e que non teña que vir un portugués ou español a decir, oye, que carallo falas? Sí, porque non é... Que eu- Non é por Twitch en galego, non é eso, é simplemente por a opción do idioma, como podes por portugués, como podes por inglés, español ou en Que eu non indonés. tería Pues, nada en contra de creo que non se pode por varios idiomas, porque eu perfectamente poría galego, portugués e castelán, que viñase quen queira, se quer ver un mellor é andaluz. que recomende Twitch a quen queira. Non sei, a verdade, que non Bueno. teño nin idea se podes por varios, pero... Bueno, pois a miña vai ser rapidamente, levamos 45, a Canle, que, bueno, ten moitos máis seguidores que a nós, que nos ia coñecerá, pero igual non sabe que están facendo unha serie de directos, os do Orgullo Galego, moi interesantes, e que, por exemplo, outro día estive vendo que fixeron con Té con Gotas, eu fan acérrimo de Té con Gotas, e que está moi ben, sobre todo porque danlles a ventana de interactuar cunha comunidade moi ampla que teñen eles, Sí. non? E dar a coñecer que o seu objetivo están creando ese contido. Tamén na súa canle están subindo o proxecto que fixo Rubén Ríos de Camiñantes do Noso, que é un documental en varias partes de xentes galegas contando a súa historia. Bueno, está bastante chulo, moi ben realizado. E, bueno, están apostando por subir máis contido a esa canle de YouTube e facer en Twitch tamén en Twitch, os eso. directos. Iba a decir, sí. De novo, outra cousa máis para poñer o galego en Twitch. Nada, que vos animedes se queredes axudarnos un pouquiño. Si non é, como digo, si non é monetariamente, o mellor que como nos podes axudar é Compartir. Compartir nas redes, activando os avisos para que vos poña cando subimos algo, ir, poñerlle un retweet e marchar, como se non queredes nada máis, pero Sí. a nosa axudade é moitísimo con eso para darlle unha visibilidade ao que facemos, non? E bueno, simplemente eso. Moitísimas Sí. grazas a quen nos apoia e a quen nos siga, a quen nos interactúa, a xentes que tuvimos nos últimos directos, que entre os dos directos creo que facilmente máis de 150 persoas tuvimos. E bueno, que moitísimas grazas e de novo marchamos, Martín. Pois dame aí o control. Dame aí o control do teléfono, porque móvil. Volveronse Cara, a pelexar. E nada, Bueno, grazas pois, por estar outra semana aquí. O dito de guión baixo parola en todas as redes, pola rúa tamén. Tedes o Patreon por se lle queredes botar un ollo. Se non lle queredes botar un ollo, tedes o RT, yo gústame pa lle dar. Non imos decir nós que non lle dedes. E nada, vémonos pa semana. Pa semana vémonos outra vez. Sí. Ou esta semana igual facemos un directiño, non, Martín? Ou esta semana Eso facemos pode. un directiño, sí. Eso. Bueno, si queres darlle o Merda, móvil, pues, non sei que lle din. Non sei que lle din. Vou pechar a aplicación, se me permitides, vou pechar a aplicación e vou non volver a abrir. Bueno, ao final ainda nos queda un programa aquí de hora e media. 47 minutos. Está perfecto. Está perfecto. Bueno, pois eso. Está conectando. Graciñas, xente, graciñas. Vémonos no vindeiro de parola a semana que ven. Igual facemos un directiño, estade atentos. E intentaremos facer algo chulo para Entroido. Non sei que faremos, porque o Entroido que se vive por dentro, pois viviremos esta vez na casa. Non somos de Xinzo, pero casi, porque o Entroido Ourensán é unha cosa que... Lévase na provincia. O Entroido Lévase. Eu creo sinceramente que sí. É que é unha cousa preciosa que este ano non podemos vivir con toda a intensidade que poderíamos. Ata o vindeiro de parola, xentiña, moitísimas grazas por todo. Coídense e fagan as cousas ben.